Os pés suman numerosos inimigos no verán. Os podólogos alertan que as infeccións por fungos, bacterias e virus incrementanse neste período e aconsellan ter o pé seco e usar o calzado adecuado para evitalos. O Colexio Oficial de Podólogos de Galicia vén de lanzar unha campaña informativa para previr infeccións nos pés neste verán. Os profesionais sinalan a importancia de cuidar os pés neste período do ano para evitar contraer infeccións por fungos, bacterias e virus. Unha das causas que máis afectan no verán é polo cambio de calzado, pola sudoración. Entonces, a nivel de clínica, nós o que intentamos facer é que o paciente sempre teña o pé seco, ao aire libre, co calzado adecuado, o papiloma, que é algo moi frecuente por eso, polo exceso de sudoración, polas piscinas. Estas infeccións poden provocar enfermidades que afectan á pele e as unllas, pero teñen tratamento. Na consulta o que facemos no papiloma pois é mediante unhas técnicas un pouquiño máis invasivas con ácidos e eso, pois tratamos o que é o papiloma, por exemplo, o pé de atleta xa mediante unhas pomadas específicas para cada paciente. Normalmente tamén cos cambios de tempo baixa o sistema inmún, entonces ao baixar o sistema inmún se afecta a que entre maior cantidad de virus. E recorda a importancia de ir sempre con algún tipo de calzado en lugares públicos. Sobre todo en sitios públicos, que ese contacto co pé hai que ter cuidado. En sitios públicos con agua, ducha, que está aí a auga toda, caldo de cultivo para os hongos. Sempre digo que antes e despois do verán habría que preparar os pés e posteriormente tamén mirar se despois do verán hai algunha afectación, algunha patoloxía que pudera aparecer. Aínda que sostén que o cuidado do pé debería estar presente ao longo de todo o ano. A hidratación debería de ser durante, unha rutina como a que agora se está tan de moda da cara, pois tamén as dos pés, vale? E no verán sí, porque ao final ca sandalia está todo máis exposto, hai moito máis polvo, resécanse máis os talóns, aparecen esas grietas que a veces se abren e despois aparece unha infección, eso doi moitísimo, a xente non pode nin apoiar o talón. Algo importante para previr a aparición das ampollas é ter tamén os pés hidratados e libres de suor para que non haxa fricción co calzado. Para reducir as dores dos pés e infeccións, a profesional compartiu unha serie de consellos. Sobre todo eso, manter o pé seco, utilizar un bo calzado e hidratar bastante o pé e que acudan á consulta no caso de que vexan que hai unha alteración ou para preparar o pé de cara ao verán. Consultan en verán crece un pouquiño máis o número de xente, sí. No inverno parece que está aí tapado e olvidámonos dos pés. Polo que recorda a importancia de facer revisións ao longo de todo o ano para ver que todo estea ben, xa que ao final os pés soportan todo o noso peso e sobre todo cando as persoas sofren enfermidades como a diabetes.